Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda nesta xornada de mércores día 28 do mes de xaneiro de 2026. Un programa o de hoxe que terá continuidade coa charla co alcalde Juan Manuel Rodríguez, que estivo nos nosos estudios e co que falamos de temas da actualidade municipal, esperemos que interesantes para todos. No informativo de hoxe falaremosles tamén de que mañán xoves hai un pleno ordinario ás 9 da noite, sabremos os puntos no orden do día. Están a tempo a anotarse a ese partido de baloncesto para a rapazada ata os 18 anos. Falaremos do servicio de pediatría que se recuperou xa para toda a semana. Falaremos do DNI que se pode renovar aquí en Cerceda xa a principios do mes que ven. E recordamos que se poden facer as probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos, abrigo o plazo. Tamén falaremos do programa de promoción da saúde que se sigue levando a cabo, do Antroido Veciñal de Cerceda, que xa ten data por parte da Asociación Cultural Lucerna, que se encarga de organizarlo. Falaremos da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo e do tempo, donde para mañán falamos de, en este caso, alternancia de nubes e claros, pero ao final haberá precipitacións a medida que transcurra a xornada porque irá entrando unha nova fronte. Mañán xoves hai pleno. Mañán xoves hai pleno ordinario, corresponde a pleno ordinario e vai a ser ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello e que será retransmitido en directo pola radio, pola televisión de Cerceda. Si queren seguilo tamén poden facelo por internet na nosa canle de YouTube TV Cerceda. O pleno de mañán terá os seguintes puntos no orden do día. O primeiro será a modificación das tasas de actividades deportivas e culturais. O segundo punto será a delegación á Xunta de Goberno para a atribución dos precios públicos. Terceiro punto será a comisión de deslinde con Carral. Cuarto punto, disolución definitiva da Radio Televisión de Cerceda. Quinto punto, o pos-2026. E sexto punto, aprobación de actas anteriores e de acción de decretos da Alcaldía, así como tamén haberá mocións, rogos e preguntas como corresponde a un pleno ordinario. Este pleno ordinario, lembren, mañán xoves, día 29, a partir das 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello. Poden seguilo en directo pola radio, pola televisión de Cerceda e tamén pola nosa canle de YouTube en TV Cerceda. Mais temas, seguimos informándolles que o venres día 20 do próximo mes de febreiro o Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita a xóvenes de ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes, ambos na segunda categoría do baloncesto nacional e xogando por recuperar e voltar á Liga ACB. Será ás 9:15 da tarde no Coliseum da Coruña. A inscrición xa está aberta e as plazas son limitadas. É gratuito, pero deben inscribirse nun enlace web que atoparán na web do Concello ou nas redes sociais do Concello. De todos os xeitos, se teñen algunha dúbida, poden chamar tamén o teléfono do Concello 981 68 5001. Partido de baloncesto, insistimos, entre o Básquet Coruña, que o ano pasado militaba na Liga ACB, na máxima Liga Española, e o Estudiantes, un clásico tamén do baloncesto español que está na segunda división e que pretende volver á categoría máxima do baloncesto. Como decíamos tamén ao longo desta semana, o Servicio de Pediatría recuperou todos os días da semana unha solicitude feita polos pais e nais pola supresión do Servicio de Pediatría nos mércores. O Concello de Cerceda contactou coa Xerencia do Área Sanitaria da Coruña para xestionar este problema e así conseguir de novo recuperar os mércores como día de consulta de pediatría. Así queda agora para luns, martes, mércores, xoves e venres toda a semana. Hai, en este caso, diferentes horarios para os luns, martes, xoves e venres. Se sigue ofrecendo a primeira hora e ata media mañán, e os mércores será de media mañá ata que finalice a xornada. Así queda, por tanto, o Servicio de Pediatría no Centro de Saúde de Cerceda.
O documento nacional de identidade se pode renovar en Cerceda. Está aberto o plazo para pedir cita para renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Vai a ser o luns 9 de febreiro cando veñan o equipo da Policía Nacional para facer este trámite. Hai que pedir cita nas dependencias da Policía Local na planta baixa do Concello. Ali daranlle cita, daranlle hora para ese día, o 9 de febreiro, cando realicen a renovación do DNI en Cerceda sin ter que achegarse a outros lugares. E a próxima visita está prevista que sexa o día 14 de abril. Máis temas, agora falámoslles, en este caso, de as probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos. A Consellería de Educación vende convocar as probas para a obtención do título de graduado en ESO para maiores de 18 anos para as convocatorias de marzo e de xuño. O plazo de matriculación para a primeira delas, que sería para os exámenes do 27 de marzo, xa está aberto e pechará o 6 de febreiro. E se é para os exámenes de o 5 de xuño, o plazo será do 7 ao 17 de abril. Deben presentar a solicitude chea, é dicir, un modelo de solicitude, o DNI, e no caso de que sexa necesario unha certificación académica de probas superadas. As solicitudes poden presentalas no Instituto Eduardo Pondal da Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago, que son os que quedan máis preto. Poden obter máis información tamén no teléfono de Servicios Sociais do Concello ou no teléfono xeral da Casa do Concello no 981 68 50 01, e ali dirixirse á Oficina de Promoción e Emprego de Cerceda, que dirixe Belén Viqueira. Tamén hai un teléfono da Xunta onde poden obter máis información, que é o 981 54 65 49. Máis temas, recordámosles que o Concello leva adiante un programa de promoción da saúde en colaboración ca Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia. Este programa abrangue actividade física, alimentación saudable e benestar emocional e se prolongará dende este mes de xaneiro ata o mes de xuño en actividades teórico-prácticas. Están sendo lugar no viveiro de empresas de Cerceda no Acevedo. O programa xa comenzou con alimentación saudable, continuará tamén con benestar emocional e pechará con actividade física. Son todos os xoves polas mañáns a partir das 11 no viveiro de empresas de Cerceda. Este xoves, mañán, volve a haber outra destas actividades. Se vostedes queren sumarse, son máis que interesantes, son gratuitas e para elo teñen que anotarse previamente ou achegarse mañán ali, pola mañán a partir das 11 o viveiro de empresas de Cerceda. Hai un teléfono que poden chamar para tamén anotarse, que é o 881 98 15 53, ou tamén poden facelo a través dos servicios sociais do Concello de Cerceda, que están na terceira planta da Casa Consistorial, ou poden chamar o teléfono 981 68 60 68. E xa lles imos falando do Antroido, porque a Asociación Cultural Lucerna volve a organizar un ano máis o Antroido Veciñal de Cerceda. Será a saída do Choqueiro o sábado 14 de febreiro e, finalmente, a festa será o sábado 21 de febreiro ás 5 da tarde no campo da Feira de Cerceda. A temática deste ano será a Cerceda Fashion Week by Zaraosa. En este caso, contan coa colaboración de novo de veciños e comerciantes do Concello de Cerceda e, en xeral, pois son os que colaboran tamén para facer e levar adiante xunto con a Asociación Cultural Lucerna un ano máis a diversión. Está garantizada ca Cerceda Fashion Week, que será en principio a saída do Choqueiro sábado 14 de febreiro e finalmente a festa será sábado 21 de febreiro ás 5 da tarde no campo da Feira de Cerceda. Lembren a temática, Cerceda Fashion Week by Zaraosa. Agora recordámosles que este venres que ven é a recollida de lixo voluminoso porta a porta, porque o Concello de Cerceda presta este servizo de recollida de residuos voluminosos que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño ou polas súas características. Esta recollida realízase os últimos venres de cada mes, polo tanto este venres que ven, día 30, corresponde ao último venres de mes. Deben depositalo o día anterior, é dicir, antes das 7 da mañán
de ese mismo día do venres. Está totalmente prohibido depositar con máis antelación. Si queren usar este servicio deben de chamar previamente os teléfonos da empresa concesionaria que se encarga de facer esa recollida. É imprescindible avisar ao 981 69 3072 ou 616 167 131. Aí deben indicar o lugar onde van a depositar ese lixo e que cantidade, que lixo vai a ser. Lembrándoles tamén que en Cerceda dispoñemos de un punto limpo, que está aberto martes e xoves de 9 da mañán a 2 da tarde e os sábados pola mañán de 9 a 2. En canto tempo, na xornada de mañán xoves Galicia quedaremos nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con ventos de compoñente marítimo. Deste xeito, mañán agardamos intervalos anubrados, con chubascos que serán máis probables na mitade oeste e nas zonas altas. Xa pola tarde, eses chubascos empezarán a xeralizarse en toda a comunidade. Será en xeito de neve nos cumios máis altos e as temperaturas experimentarán un lixeiro a moderado ascenso. Os ventos soprarán de oeste, suroeste moderados en xeral e poden ser fortes en todo o territorio pola tarde. Por lo tanto, para mañán, xoves 29, hai aviso de vento forte do suroeste pola tarde en toda Galicia. Pois agora quedan o remate deste informativo ca charla que mantivemos co alcalde Juan Manuel Rodríguez e que ofrecemos a continuación. Nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.